Son Román Sánchez Besteiro, xerente da cooperativa Carqueixa, que agrupa 220 produtores da comarca dos Ancares e Fonsagrada, e comercializamos a nosa carne a través da página web osabordosancares.com. É das dúas carnicerías que temos na Praza de Bastos en Lugo. Eu son Mari Carmen, son aquí de Navia de Suarna, son socia, compañeira e traballadora de A Carqueixa, da cooperativa. Dedícome na cociñeira desde fai 1 ano e medio. A cooperativa ten 215 socios, donde o 45% somos mulleres e o resto son homes. Temos un consello rector paritario, donde me sinto moi orgullosa. O modelo cooperativo veu dado da necesidade de eliminar intermediarios e hoxe en día seguimos crendo que é o mellor modelo para o empoderamento dos gandeiros e das gandeiras.